Impulsar obras como a nova biblioteca é unha prioridade para o Goberno de Ribeira. Reformulouse o proxecto inicial e ao longo deste semestre estará en licitación a actuación. O Concello de Ribeira conta con varios proxectos en riba da mesa para mellorar servizos e dotar de novos espazos ao municipio. Un deles é a nova biblioteca, iniciativa que foi paralizada pola demora da empresa concesionaria e que o goberno local quere volver a impulsar. Pois dicir que o Concello de Ribeira resolveu o contrato que había coa anterior empresa adxudicataria por incumprimento flagrante do seu contrato, das súas obrigas. Impuxémoslle unha penalización, é dicir, unha sanción, e impuxémoslle tamén a prohibición de contratar co Concello de Ribeira no período de 3 anos, como marca a legislación. Estamos facendo isto para salvagardar os intereses dos propios veciños e veciñas de Ribeira e tamén os recursos municipais que son de todos e todos nós, non? Con respecto ás actuacións, pois dicir que se fixo unha reformulación do proxecto inicial da biblioteca para adaptarse aos orzamentos actuais e dicir que ao longo deste semestre pois estará xa nese proceso de licitación para que unha nova empresa poida optar a realizar esta nova biblioteca. Que é o que propoñíamos dende hai moitos anos pola nosa parte, non? Quero dicir que é unha actuación importante para este goberno que vai agora sair en licitación pois, ao longo deste semestre e que esperamos que sexa unha realidade antes de finalizar o mandato. Hai máis actuacións que ten en marcha o Concello, como pode ser o Centro de Deportes Náuticos que se está a levantar en Aguiño. Estamos en pleno contacto coa empresa, temos marxe de manobra, porque o prazo de actuación, pois creo lembrar que ainda é ata finais do verán e, por tanto, estamos en plena execución desas actuacións. É certo que houve unha parálise por cuestións na cimentación, que as catas que se fixeran no terreo do Club de Remo pois non eran as correctas e, por tanto, houve que facer un axuste na súa cimentación, pero entendemos que esa parálise pois, é boa se queremos manter unha infraestructura, garantir que no tempo sexa estable e que non teña despois ningún tipo de dano nin fendas estruturais.